Ola, neste vídeo imos ver que significa iso de aplanar a curva que estamos escoitando a diario nos medios de comunicación sobre que o obxectivo noso é aplanar a curva cando antes aconteza mellor, que medidas toma o goberno para que se aplane a curva, pois vamos ver de que se trata exactamente. Temos aquí esta gráfica dos falecementos acumulados en China desde que se produciu o falecemento número 10 por coronavirus. Estos datos, como todos os que vou usar neste vídeo, están fornecidos pola Universidade Johns Hopkins, que está de aquí, que trata datos cedidos pola Organización Mundial da Saúde e outros organismos. Ben, pois, como vemos esta gráfica, empeza aumentando, desde o falecemento número 10, vai aumentando, e neste primeiro tramo, hasta o día 15-16, segue o que se chama un crecimento exponencial. É dicir, cada vez crece máis, cada vez a separación entre os puntos é maior. Chega un momento en que para de crecer, deixase de acelerar ese crecemento e cada vez crece máis lento. Sería a partir destes datos. E, finalmente, estes últimos días, está crecendo moi poquinho. De feito, nestes días estamos con data 20-21 de marzo, nestes últimos días en China morre cada día 10 persoas, nada máis cando, en algún momento, morreron centos. Entón, que pasou aquí? Cal é o momento clave onde se produciu ese momento da aplanada curva? Produciuse nun punto onde a curva pasou de ser convexa en forma de U, a crecer de maneira cóncava, en forma de U invertida. Ese momento pode situarse sobre o día 16, que é onde tería o que chamamos no bloque de funcións un punto de inflexión, o paso da función de cóncava a convexa. De todas maneiras, esta escala natural, chamamos escala natural porque vemos que no eixo das íes aparece o número de falecementos reais, non é a gráfica a mellor escolla para ter unha perspectiva global de como é a evolución de falecementos. O que se utiliza verdadeiramente é unha escala logarítmica, que é algo que tamén estamos vendo nos medios de comunicación e que deixei un vídeo tamén para que vidades un pouco en que consistía. É esta de aquí. A escala logarítmica que se usa é a función azul, esa línea azul, é a escala, é a gráfica dos falecementos acumulados, a mesma gráfica que víamos anteriormente en escala natural, pois agora en escala logarítmica. Que variou? Pois mirade o eixo das íes. No eixo das íes, os datos empezan a contar aquí cando i vale 1. É dicir, o que estamos facendo é sustituir o 10 polo 1. Estamos collendo o expoñente, o 10 elevado a 1, ese 1 é o que estamos poñendo aí. O expoñente é o logaritmo. Este 2 verdadeiramente se corresponde co 100 falecidos neste caso, o 3 con 1000, o 4 con 10.000, o 5 con 10.000. Que nos permite esta maneira de presentar a información? Pois o que nos permite é que cando estemos a partir de un determinado día e se alcancen valores moi altos, que é o que acontece co crecemento exponencial, o que nos permite é que os valores máis pequenos poidan manter unha perspectiva, podense manter en perspectiva cos máis grandes. É dicir, que as diferencias entre os valores se fan máis pequenas, de xeito que podamos ter unha mellor perspectiva e poder tomar decisións en base ao seu crecemento. De outra maneira, dispararíanse os últimos días. Entón, fais isto así para miralos mellor en conxunto. Pois mirade, a gráfica azul son os falecementos reais e a gráfica vermella é un modelo teórico que se estableceu e que é válido para todos os países onde se parte dun crecemento exponencial, pártase de 10 falecidos, este 10 de aquí, e a partir de aí, cada día va aumentando o número de falecementos acumulados un 33%. Ese factor, ese índice de variación que nos permite pasar de un día a outro aumentando o 33%, é o 1,33. Entón, partimos de 10, o día seguinte aumentou un 33%, e 10 por 1,33, o día seguinte volveu a aumentar un 33%, e 10 por 1,33 elevado a 2, o terceiro día volveu a aumentar un 33%, 10 por 1,33 elevado a 3, e así no día T, pois temos esa expresión que é unha progresión xeométrica ou, dito de outra forma, unha función exponencial. Ese modelo teórico é a línea esa que está en vermello.
Coa escala logarítmica, as líneas rectas son funcións exponenciais, son gráficas funcións exponenciais. Esas gráficas que se disparan tanto na escala logarítmica son líneas rectas. Esa línea que temos aquí. Pois vamos ver algo que víamos coa gráfica en escala natural, agora vemos que na escala logarítmica hai un momento onde a línea azul perde o crecimento exponencial. O crecimento exponencial é moi ben aproximado polo modelo teórico vermello, pero chega un momento en que a curva se aplana, abandona o crecemento exponencial e a diferencia entre os casos son cada vez máis pequenos. Pois eso que se conseguiu en China alrededor do día 16 despois do falecido número 10. Ese día foi o 7 de febreiro de 2020. É dicir, as fortes medidas de contención que levou a cabo o goberno chinés conseguiu aplanar esa curva e que a partir do día 16 o número de falecidos fora cada vez menor. Alcanzou o seu pico de crecemento, de velocidade de crecemento sobre o día 16. Imos ver que acontece noutros países. En Italia, que foi o primeiro país de Europa que sufriu a crise do virus, vemos no modelo logarítmico como o modelo axusta moi ben o número de falecementos acumulados ata o día 19-20 a partir do 10º falecemento. Hasta ese día, hasta o día 20 despois dese 10º falecemento, a curva vermella e a curva azul son prácticamente iguais. E a partir dese momento, cando a curva azul empeza a aplanarse, aínda que moi lentamente, aínda non se pode dicir que sexa plana, que se consiga aplanar, pero desvíase dese crecemento exponencial e iso acontece no día 20, que no caso de Italia foi o 5 de marzo deste ano. Este é o que se pretende conseguir. Acelerar o momento, adiantar o momento o antes posible en que esa curva azul se desvíe da línea vermella que é a que marca o crecemento exponencial teórico. En algún momento vai se desviar, porque o crecemento exponencial teórico ten que ter un fin, porque a poboación é infinita, en algún momento para. Trátase de buscar as medidas para que ese procedimento se faga o antes posible. En Italia aconteceu o día 20, aínda que se siguen producindo demasiados mortos cada día, non se pode dicir que se conseguirá xa aplanar a curva, pero o que está claro é que si se foi abandonando ese crecemento exponencial. Vamos ver o caso de España. Bueno, no caso de España aínda non estamos nese momento, aínda non conseguimos aplanar a curva. Vemos que incluso estamos en paralelo ao modelo teórico do crecemento exponencial. Queremos que chegue un momento en que esa curva azul toque a curva vermella e que se aplane. Ese será o momento en que, digamos, o peor tería xa pasado e a partir de aí o número de falecementos seguiría merdando, pero cada vez menor. Non seguiría acelerándose como está pasando neste momento a día 21 de marzo. Cando se vai conseguir iso? Cando se vai conseguir aplanar a curva? Pois se supoñemos que en Italia, que vai pasar como en Italia, aínda que en España se tomaron medidas máis fortes antes que en Italia, pero poñéndonos nese caso, ese día 20, para nós, que aínda non chegou, pois ese día 20 sería o xoves 26 de marzo de 2020. Nese momento, pretendemos que, facendo uso do modelo italiano, do caso italiano, que a curva azul toque a curva vermella e se empece a desviar dela, empece a aplanarse. Nese momento, en que se toquen, no día 20, serían 3.000 falecidos os que se acadarían en España por coronavirus. Esa predición, digo, do modelo teórico cando no día 20, que será o xoves 26 de marzo, 20 días despois do 10º falecemento por coronavirus. Que está pasando noutros países de Europa, onde están nunha situación incluso anterior á de España? Por exemplo, en Alemania, está no día 7, hai 7 días, simplemente unha semana, que se chegou ao falecemento 10 por coronavirus. Bueno, hai que dizer que en Alemania contan os falecementos dunha forma diferente que en España. En España, se o falecido ten coronavirus, xa contan as estatísticas. En Alemania
o coronavirus ten que ser a causa do falecemento. É dicir, contan menos falecidos. En España, se ten coronavirus o falecido, na que morrera dunha neumonía causada por unha infección de outro tipo, sería morto por coronavirus. En Alemania non. En Alemania ten que ser directamente a causa do falecemento. Entón, contan menos falecidos. Pero, con todo, están a 7 días de producirse ese falecido número 10. Pois vemos que o modelo sigue o modelo lineal, aínda non se aplanou, entón, pois cabe esperar que, en función das medidas que adopte o goberno alemán, pois esa curva se aplanará antes ou despois, desviarase antes ou despois do crecemento exponencial desta línea vermella. E, por último, no Reino Unido, que é un país que non tomou quizás as medidas co tempo necesario. Acordadevos dese partido da Champions que se xogou cando xa se estaba falando de confinamento en medio de Europa, pois vemos que o número de falecidos está por riba do modelo exponencial, que aínda queda, parece, se siguen a situación, o caso dos dos países, seguirán por riba e chegará o momento que se aplana a curva, pero en principio dependerá iso das medidas que tome o Reino Unido, que foi un país que tardou bastante en tomar as medidas de confinamento, que parece que son as que mellor resultado dan. Entón, trátase de esperar que este proceso de aplanamento que aconteceu en China, que parece que está a acontecer en Italia, sexa o antes posible e esperemos que ese momento pois chegue antes de esta predicción que fan os modelos teóricos do xoves 26 de marzo. Sobre todo para que os hospitais pois non cheguen a un colapso que é o que estamos vendo, que o que estamos temendo nestes días tan terribles que estamos pasando. Bueno, por a miña parte nada máis, un saúdo.